señores, señoras e nenos tamén, pois queremos recordarles o que pasou en Belén. Nunha aldea hai moitos anos un milagre sucedeu, pois un pobre cortello o fillo de Deus naceu. De todas partes chegaron a ver ao neno Jesús, pois unha estrela no ceo guiaba a súa luz. Os anxiños do ceo a noticia estenderon e os reis do oriente regalos ao neno trouxeron. Todos xuntos cantaron panxolinas ao retén. Vaya festa montaron ese día